O Hospital Universitario de Ourense celebrou hoxe o Día do Neno Hospitalizado, unha data que cada ano, o 13 de maio, está dedicada a todos os nenos e nenas que se atopan ingresados nos hospitais, así como ás súas familias e aos profesionais que os acompañan durante a súa estancia. Hoy, 13 de mayo, es el Día del Niño Hospitalizado y con motivo deste precioso día vamos a realizar un concierto de Disney. Pois esta idea surgió con motivo de, según el programa Música e Saúde, que son unas cuantas actuaciones que estamos llevando a cabo a lo largo del año, decidimos poner un punto musical a este día. Son todo las canciones típicas de Disney, la de Frozen, la de la Sirenita, bueno, canciones moi conocidas. Bueno, pues es un programa que a mí me parece que es muy interesante y muy beneficioso, que es englobado en el ámbito de la musicoterapia, que es utilizar la música, y en este caso la música, también otras artes sirven, pero utilizar la música para intentar ayudar a los pacientes que están ingresados a sobrellevar mejor su proceso, tanto la enfermedad como el hecho de estar ingresados. Y ya se ha visto, hay estudios que se ve que mejora este tipo de aspectos y bueno, me parece una forma maravillosa de mezclar la música y la medicina, que son dos artes muy humanas, muy necesarias y muy buenas para la gente. Actividade organizada polo Servizo de Atención ao Paciente e Humanización da Área Sanitaria, o Servizo de Pediatría e a mestra da escola tivo lugar na Escola da Unidade de Hospitalización de Pediatría, onde nenos e nenas ingresados puideron gozar dunha xornada especialmente pensada para facer máis amable o seu día a día no hospital. Ademais da actuación musical, a celebración contou tamén cunha actividade de paiasos, baile, malabares e globoflexia. Que chulín, que bonito, Que sí. verdad.